A ver, arriba. Vamos a armar aquí os 4 xuntos porque temos aquí unhas preguntas que preguntar. Tento sentido, Este é un test que facemos sempre a todos os convidados, vale? Primeira pregunta. Donde foi a túa primeira vez? Si se acordan. Home, como non te vas a acordar Eso tu é primeira vez? mágico, eso é mágico. Si, mágico pa que? Pa alguén será. Para alguén será, para alguén será. Pos homes máis que pas mulleres. Como que irades? Adrián xa, a túa Empezou primeira eu, vez. pois foi pouco espectacular, foi na miña casa, na casa dos meus pais, na miña Que habitación. vergüenza. Pero, aparte, a mellor parte desta historia é que eu estaba con o meu mellor amigo, que o deixei no salón vendo unha peli, Moi ben, Adrián, marchei moi ben. coa rapaza Moi pa habitación, tivemos a nosa relación, e o mellor é que o meu mellor amigo e esta rapaza, despois, os meses, foron parella. Oh! Estivo todo ben, estivo todo ben. Pero antes probastes a ti. Claro, dixen, claro. Todo ben, está todo ben. Está todo perfecto, dache. Está todo Dixeche, perfecto. amigo, vale. todo no seu sitio. Vale, moi ben, moi ben. É sempre un bo compañeiro. Sí, claro. Vale que sí. Para iso están as amistades. Total. Pili, a ti? Non me acordo, chica. Pero foi co marido que tes agora? Foi co marido ou tu veches a alguén antes No, de... no, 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 foi único. Foi o único? Foi Chuso primeiro? Sí, sí. Impresionante. Isto, Eva, isto Perdón. a xente de agora non entendería, É que a mí que isto emocioname moitísimo. Normal, porque Debe emocionar. Isto ahora non pasa. E Isto que non tal, pasa. como estás? Eu estou ben. Pero, se non te acordas da primeira vez é porque non Joder, pasou. non me acordo, Eva, non sei. Foi moitos anos. Pero onde vos conocestedes? No restaurante de meus pais. Vale. Sí. Foi ali, seguro, no restaurante. No, creo que foi nun coche, pero non me acordo. Nun 600, a mellor. Non 205, un Peugeot. Un peixo. Canta. Oye, aí... Creo, cara lle quedou a creo, Pili. Está creo. recordando ahora a Pili xa no momento. Imaginacións que me Bueno, veñen A ver, Claro, a ver se te mismo, acordas sempre será o a mismo. segunda pregunta que vos vou facer. A ver, a ver. Cantas... Ai, Pili, non lle podo facer. Cantas veces que? Non lle podo facer a Pili. É loco, Adrián, cantas veces te deixaron? A ti non che podo facer. Se todos veches un pouco Ai, o mellor houve Kit Kats. Houve Kit Kats? Aí no medio? No. No, tú estes todo o tempo... Todo. De tirón. Pero algunha vez enfadaríades vos si... Todos os días. Todos os días. Es É a máxima do matrimonio. Sábese, o día que non berramos, chegamos á cama e díjolle, neno, algo nos está pasando, que non berramos nada. Non vai ben a A cousa. cousa non vai ben. Igual é a chispa do matrimonio tamén. Entón xa empezamos na cama, xa. Xa empezades a berrar aí. Sí, sí, sí. E como acaba despois a discusión? Ben. Acaba en sexo? Jano eu. Jano, sí. Empatar non empata. Empatar non empata nunca. Adrián non contestou, ten que contestar. Cantas veces me deixaron? A ver, Ou o mellor deixou el. a ver, eu tampouco é que tivera moitas relacións estables Bueno, na miña bueno, vida, non é verdade, é verdade, son home bastante de non monógamo unha pregunta secuencial, como din. buenísima, Deixar a min, desas veces ningunha, deixei máis que me deixaran a min, pero relacións que eu quería que empezaran e parecía que iban a empezar e non mas aceptaron para seguir e me cortaron 2 veces. Que doeran. Que eu me estaba ilusionado, E sí. quedouche aí na E patata. quedoume na patata. Pero eso foi de adolescente? Ou foi... Non, máis tarde, máis Más adiante. adiante? Sí, sí, sí. E agora cando che ven na serie o home perfecto dirán elas, o que me perdín. Eso, sí, a veces digo, mira, Ahora? Mándalle un saludo a todas. ala, tiveches a túa oportunidade. Aquí estou. Chao, chao. Bueno, imos ca última pregunta deste test das malas pécoras, que é que famoso creedes que é un bo empotrador? Eva, tío. Non podes facer a pregunta máis elegante. Empotrador. Pareceme elegantísimo. Que famoso che parece un bon Ou potrador. famoso. Famoso ou famosa? Que famoso dis ti, Pili? Ten Este pinta ten unha de- pinta de... Home, jalloso non. Bueno, Xa houve quen dixo que sí, cuidado. Sí, Ti biches son Verdade. forma que está gallo. Ti biches a galloso facendo flexión. sí. Sí, Houve pero xente que- que dixo que sí, Sí, Agora falla- ten a cadera nova, Fallalle un Cuidado. pouco a cadera, non sei. No, que ten nova xa, xa se Ai, operou, sí. operouse. É verdad. Sí, está nova, está renovado. Como o matrimonio estes temporales renovou. Renovou. Pero Veña, decidiu Eu, mira, eu vou barrer para casa, vou dicir unha compañeira que é amiga tamén, A ver. Sí. salvando o que estades aquí, que obviamente, que sempre me pareceu que ten moito sex appeal, e se ten moito sex appeal é porque algo desprende. Pode ser. Sabel Arán. Ah, Sabel Arán.
Sí, aparte Sí. que é guapísima. Acaba de explotarme o cerebro. Bueno. A logo teria que mandarlle un WhatsApp e dicir, acaba de dicir isto. No, é que que non se pensei, cheque por outro lado. pensei que te ibas a ir a famosos de fora para non Claro. meterte en ¿Por qué? berenjenales de aquí No. de Galicia, pero Sabela Arán é guapísima, Moi guapa, guapísima. moi guapa. Pues mandamos un besiño a Sabela. Claro. Pico, Sabela, Sabela. que si un día tral aquí... Aí tes o home perfecto. Aquí Bueno, tes. dicir, A ver, Pili. Venga, vou decir a Adrián Castiñeira. Hoxe Adrián non durme na casa. Da igual. Xa No, no, vos lo digo cando- eu. Podes Cando dicir. sale o programa ti dille a muller que non mire. Exactamente. Venga, Adrián Castiñeira. Adrián Castiñeiras ten pinta de... Ten potrador. sí, ¿no? Adrián, vos por digo. alusión. Xa vos digo que estábamos aí grabando un vídeo para redes e pasaron cousas. Pasaron cousas. Pasaron cousas. Madre Non lle contes mía. máis que estos son unhas envidiosas. Bueno,